Unha sesión de conferencias abertas ao público pechou as dúas xornadas de traballo da Rede Española da Ruta dos Fenicios, que celebrou a súa asamblea estatal na cidade de Pontevedra. Es una responsabilidad para nosotros para presentar nuevo modelo de trabajo en el ámbito de la cultura, del turismo y de la educación. La responsabilidad de las rutas no es solamente de poner en conexión sitios de diferentes países, es también de crear un senso, un sentido común en toda la ruta. No acto de clausura, a presidenta da Deputación subliñou que nestas xornadas quedou patente a pegada da cultura fenicia na provincia. Y tanto en las sesiones de trabajo como en el programa social ha quedado patente como la huella de la cultura está presente en nuestro territorio, en nuestro patrimonio cultural, en nuestra gastronomía, en nuestra tradición oral, en nuestros rituales y en nuestras palabras como abuela, algodón, aceite, historia. Lembrou tamén a importancia deste tipo de eventos para pór en valor patrimonio e cultura como ferramenta para atraer un turismo sostible. Tenemos, por tanto, una fortaleza en nuestra cultura que debemos convertir en una oportunidad. Una oportunidad que tiene que ver con el valor en sí mismo de poner en valor el patrimonio y la cultura, que hace que los seres humanos seamos mejores, pero también es un instrumento fundamental de atracción turística, de un turismo sostenible del siglo XXI. A xornada divulgativa de hoxe contou coa presenza do asesor de itinerarios culturais do Consello de Europa, Eladio Fernández Galiano, que falou sobre o programa comunitario. A continuación tivo lugar unha mesa redonda na que se falou doutros roteiros peninsulares, como a ruta dos Íberos, o camiño de Aníbal ou a ruta das Casitérides.